Hai 2 anos a Xunta de Galicia remataba estas obras da PO 308, unha actuación que deixou moitas luces e sombras no camiño. Un dos grandes presudicados foi o viveiro Aires da Terra de Samieira. Quitaronnos o vado a zona de carga e descarga, que era o que usábamos. Agora os camións están descargando na parada de autobús, a parada de autobús tampouco non ten paso de peóns, porque senón a xente podería ir un poquinho máis adiante a cruzar. En todo este tramo da PO 308 non hai ningún paso de peóns, o que obriga tanto aos traballadores deste viveiro como aos seus clientes a ter que cruzar sorteando os vehículos. Moitas veces os sacos de terra, por poñer un exemplo, pois son 30 ou 40 kilos, un saco de abono. Cando nos aparcan do outro lado da carretera temos que cruzar, non hai un paso de peóns. Estás cruzando con un saco ás costas ou nun carriño, no que sexa, pero tes que cruzar lento. Cousa que non podemos facer, cousa que cada vez que cruzas da carretera tela que cruzar correndo. A propietaria do viveiro asegura que os propios responsables da obra deronlle razón sobre as dificultades que existían neste tramo, pero tras máis de 2 anos de loita, a situación non mellora. Por iso, Loli Otero volve a exixir que se traslada a Marquesiña ata este punto e que se engada un paso de peóns. Se se desplaza a Marquesina, quedaría un hueco estupendo para carga-descarga, para que puderan parar os clientes un ratiño. En realidade, vemos ou creemos que iba a ser mellor, porque a parada de autobús quedaría un pouquiño antes, entón poderían poñer un paso de peóns para a parada de autobús. A propietaria asegura que moitos dos seus clientes xa non se achegan ata o seu viveiro polas dificultades que atopan á hora de aparcar. Por iso, Loli Otero asegura que se a Xunta de Galicia non actúa, veríase obrigada a pechar. O peche podría ser, se non este ano, pois a corto plazo, sí.